Nesta segunda edición, os premios José Hermida foron máis ambiciosos, ademais de celebrar 114 obradoiros nos estudos das emisoras, a radio tamén foi ás aulas. Os profesionais de Radio Pontevedra visitaron 30 centros educativos para alertar dos riscos da desinformación, dos bulos e das noticias falsas, así como dos perigos das redes sociais. Relatorios para incidir na necesidade de estar ben informados e non compartir noticias sin contrastar. A maiores, 2.500 alumnos visitaron as instalacións de Radio Pontevedra e Radio Rosa para coñecer como funciona a radio e participar en talleres de locución. Entre outras cousas, aprenderon a respirar e a sentarse ben diante dun micrófono. Hai que falar de así ou así, porque a distancia é a mesma. A non facer ruidos e a entonar segundo tipo de textos. Faz en profundidade para Brais, que se vai de defensa. Tira a porta e gol! Aprenderon tamén a entrevistar en directo os alcaldes, os convidados dos programas e incluso o presidente da Xunta. Como é realmente a relación entre políticos de partidos diferentes? Carai, non é unha pregunta sinxela, E todo sen perder o sentido do humor, con momentos para risas. Para pasar este invierno, jarabe para todos. Nunca nos pasó esto. Tenemos que ponernos serio. Nos dejas reír. Atrás quedan 9 intensos meses de obradoiros. Pues es la mejor excursión que he hecho este año. También, porque aprendí varias cosas. Un ano no que recibimos tamén o apoio directo da raíña Leticia a través dunha carta oficial da Casa Real. Contamos co apoio da cadena SER, que a través do programa La Ventana con Carles Francino, neste escenario, falando dos premios para toda España. Esta es una iniciativa de Radio Pontevedra que se ha desarrollado con las más de 140 radios escolares que están en su ámbito de actuación. Han sido más de 8 meses de actividades, de talleres, de prácticas, de ideas, de debates. Apoios que reforzan aínda máis este proxecto educativo, un proxecto que quedou ás portas dun premio Ondas. Coa satisfacción de ver o alumnado aprendendo nas súas radios escolares, os premios José Hermida abren a porta para unha terceira edición co mesmo obxectivo. Educar para ser futuro.